Esta mañá en Onda Cero saudamos a Rosa Crujeiras. Ela é catedrática de Estatística e Investigación Operativa, pero tamén candidata a reitora da Universidade de Santiago de Compostela. Doña Rosa Crujeiras, moi bons días. Moi bons días, Ramón. Como está vostede? Pois ben, un pouco cansa, pero bueno, agora queda a recta final e moi animada e moi ilusionada coa reacción que estamos tendo por parte da comunidade universitaria. Bueno, Rosa, que lle fixo a vostede tomar a decisión, tomar precisamente este momento histórico con forza? Digo un momento histórico porque, como son 4 candidatas, vai ser a primeira reitora da Universidade de Santiago. Que lle fixo a vostede tomar a decisión de presentarse? Bueno, a ver, certamente é un momento único e eu digo sempre que o importante non é ser a primeira, eu creo que o máis relevante non ser a última, non? Que eu creo que calqueira de nós, a que sexa reitora, vai abrir unha porta que ata agora estaba pechada para nós, non? A min que me fixo presentarme, bueno, eu o teño dito moitas veces, eu son filla do ensino público, eu veño dun cole rural, non? Dun instituto público. Eu estudei nesta universidade, fun a primeira na miña familia que estudou. Mira, para que te fagas unha idea, eu teño unha das miñas avoas non sabe nin ler nin escribir. Entón, para nós, o ensino público supuxo un cambio importante, non? Ese ascensor social, ese espazo de igualdade de oportunidades que debe ser a universidade, non? Entón, bueno, eu creo que estou no momento de devolverlle á miña universidade pois parte do que esta universidade me deu, e ademais o fago na metade da miña carreira, e isto tamén é unha motivación para presentarme. A mí me quedan máis de 20 anos na universidade e eu me resino a quedarme no meu despacho layándome de que as cousas ao mellor non van tan ben como deberían. Entón, mellor que queixarse, pois facer, e por eso estou aquí. Porque, vostede presentou a súa candidatura cun proxecto para avanzar e transformar a universidade. Rosa, sería un pouco complexo non entrar en detalle, pero por que ve vostede esa necesidade de avanzar e, sobre todo, transformar? Que ve vostede necesario transformar na Universidade de Santiago? Mira, moitas cousas. Eu creo que temos que tratar de avanzar adiantándonos as demandas sociais, non? Estamos ante un mundo moi cambiante, unha sociedade neste momento está vivindo pois tempos convulsos, tanto no ámbito nacional como internacional, e nós temos que ser quen de dar esa resposta aos grandes retos que se están a dar. E creo que temos que transformar a universidade para que sexa un polo de innovación, de xeración de coñecemento, que teñamos máis presente esa visión do impacto social que nós podemos ter, non? E podemos ter moito e desde distintas perspectivas, non? Sempre falamos da investigación que facemos, pero non é só iso. É a cultura, é a relación coas cidades que habitamos, pois en particular aquí en Santiago de Compostela. Creo que temos aínda moito por facer, por achegarnos máis, tendo en conta que nós temos unha misión principal, que é a formación dase dos profesionais do futuro. Nestes últimos tempos se caes unha facultade en canto a información sobre as demais, que é a Facultade de Medicina, non? Como vostede todo o que estivo falando estes tempos da facultade? Vamos a ver, eu me gusta recordar que pensemos como comeza isto e como remata, non? Todo conflicto co grao en Medicina arranca porque unha outra universidade do SUC, a Universidade da Coruña, solicita o grao en Medicina. Un grao que impartimos nós dende fai moito tempo, un grao que non ten dúbidas acerca da súa excelencia, da súa calidade, do ben formados que saen os profesionais da medicina que saen da Universidade de Santiago de Compostela. E isto remata, non, con unha alusión á xenerosidade de todas as partes, non? Os que estamos sendo xenerosos somos a Universidade de Santiago de Compostela e a súa facultade e a súa cidade. Dito isto, hai un acordo institucional que obviamente haberá que cumplir e facer cumplir. Pero a mí me xorden dúbidas, porque eu creo que, ante todo, temos que garantir que o noso estudantado está en igualdade de condicións en calqueira das unidades nas que se imparta a docencia, non? Eu quizás notei en falla en todo isto unha maior reivindicación institucional. O grao da Universidade de Santiago de Compostela se leva impartindo aquí moitos anos e non deberíamos deixar que xurdiran dúbidas, como así se manifestou dende
dende distintos colectivos da Coruña e de Vigo sobre a calidade da docencia, sobre a integridade incluso dos nosos profesionais. Iso é unha dos principais puntos de atención en Santiago a Facultade de Medicina, pero tamén, Rosa, me gustaría preguntarlle, porque, bueno, vostede falaba a nosa universidade, a miña universidade, que eu tamén son ex-alumno da Universidade de Santiago, pero considero como a miña universidade, porque son de Santiago, son compostelán, estudiei na Universidade de Santiago. Pero claro, me gustaría preguntarle por ese vencello, esa vinculación entre universidade cidade, esa universidade con C, non? Que tanto nos gusta. Como ve vostede esa relación e de que xeito, se vostede é reitora, pois non sei se ve vostede unha necesidade de maior fusión coa vida de Compostela. Sí, a ver, efectivamente, a universidade da cidade é a cidade da universidade. Eu creo que temos que recordar que a Universidade de Santiago de Compostela dá tamén identidade a esta cidade, non? E a mí me gusta dicir que a universidade axuda tamén a que Santiago non chega a convertirse nun lugar, non nun momento de xentrificación, de tanto turismo. Hai cidades que corren o risco de perder a súa identidade. Non é o caso de Santiago, pero a manter esa identidade nós tamén contribuímos. Nos construímos identidade coa nosa universidade, coas nosas persoas moi relevantes, coa xente que formamos, co noso patrimonio. Somos cidade, non? Ben, como podemos fortalecer esa relación? Eu creo que as relacións cos nosos aliados e neste caso a cidade ten que ser, se teñen que basar no beneficio mutuo, vale? Temos que crear ese clima de confianza que se base no beneficio mutuo para as dúas partes e nós cando planteamos o noso programa, Ramón, fixemos unha cousa que foi non pensemos como nós podemos construir ou contribuir a construir cidade. Vamos a preguntar á cidade que é o que precisa. Santiago de Compostela ten unha axenda urbana para o ano 2030. Entón, nós o que fixemos foi, collamos a axenda urbana de Santiago, vexamos cales son os retos que se marca como cidade e tratemos de dar resposta. Entón, nos fixemos esa viaxe á inversa. Hai, dentro da axenda urbana, se distinguen unha chea de liñas de actuación, creo que 44 na maioría, ou a universidade é protagonista ou pode colaborar. Entón, con ese espírito nos lle demos a volta, e vamos a poñernos do lado da cidade e vamos a tender unha man porque, no fondo, temos obxectivos comuns. De feito, isto foi unha cuestión que trasladei a semana pasada na xuntanza que nos concedeu a alcaldesa. Porque, bueno, aí aspectos vencellados mellor que poden ser unha imaxe que resume moi ben esa relación entre a Universidade de Santiago e a cidade, por exemplo, espacios públicos, a residencia, Campus Sur, Campus Norte, e sobre todo, señora Crujeiras, ese ambiente universitario que tan ben define Compostela, non? Sí, eu creo que é importante os espazos de convivencia, é importante entender que a universidade non está illada da cidade. Eu convido a todos os ouvintes a que boten unha ollada a un mapa de Compostela, que vexan o que supón o Campus Sur, o que supón o Campus Norte. Somos máis dun millón de metros cuadrados na parte urbana da cidade. Isto é moito máis que a Amendua e, ademais, dentro da propia Amendua, da cidade bella, tamén nos temos patrimonio, non? Non podemos estar de costas ao desenvolvemento urbano e urbanístico de Santiago, porque tamén estamos aí. A recuperación da residencia para a convivencia do estudantado, da sociedade, abrir os nosos espazos á sociedade, eu creo que é unha demanda polas dúas partes, fíxate, porque eu creo que tamén nos temos que enriquecer tamén de estar nesta cidade. De feito, facemos. Nos imos afora e dicimos somos da Universidade de Santiago de Compostela. A nos axuda a crear esa marca, non? Rosa, tampouco quero deixar pasar esta oportunidade tamén para falar do campus de Lugo, porque tamén, hai que lembrarlo, a Universidade de Santiago de Compostela está en Lugo. Como é vostede o campus de Lugo ou que propón a súa candidatura para Lugo? Bueno, nos fixemos unha forte aposta por Lugo e así o reflectimos tamén no equipo de goberno. Primeiro, creo que Lugo é un campus con unha enorme potencialidade, unhas enormes capacidades que temos que aproveitar, vale? Pola súa especificidade, é un campus moi ligado ao territorio, ao desenvolvemento económico da provincia. Somos, na provincia de Lugo, somos a única universidade. Temos que tirar vantaxe diso, non? Temos un enorme apoio
de Concello e Deputación, o campus se crea, non, por axuda destas dúas institucións, e temos que seguir colaborando con elas. Nos no noso equipo de goberno contaríamos cunha vicerreitoría de coordinación do campus de Lugo, que ocuparía Roberto Bande, pero ademais dúas das vicerreitorías xerais da universidade tamén estarían situadas ali. Innovación e transferencia do coñecemento, que levaría Marcelo Maneiro, porque en Lugo temos unhas plataformas tecnolóxicas moi importantes, a da madeira estrutural, a aula de produtos lácteos, o sistema de información territorial, e outra vicerreitoría que estaría fincada ali a cargo de Ana Cabana, que é profesora na Facultade de Humanidades, sería de Cultura, Lingua e Patrimonio, que tamén é unha aposta da nosa candidatura. Rosa, que sensacións está tendo vostede en todo este proceso electoral? Que sensacións tanto profesionais como persoais está tendo? Profesionais, a ver, creo que somos unha boa universidade formando, somos unha boa universidade investigando, podemos ser un poquinho mellores transferindo, pero creo que temos unha débeda importante coas nosas persoas, non? Co noso estudantado, coas persoas que traballan connosco, e creo que hai que poñer tamén o foco aí en como acollemos, como acompañamos os desenvolvementos de carreiras e como despedimos tamén a xente que pasa un tempo connosco, non? Sensacións persoais, creo que non tiven aínda tempo de repousalas, non? Estou aí moi rápido, o estou vivindo pois moi intensamente, o que sí que noto é que pois, a xente ten ganas de falar, de que as coites, e eu creo que, bueno, pois estamos xerando unha certa ilusión porque isto poida cambiar. Cambiar, dende logo vai cambiar porque se van a facer historia nestas eleccións, verdade? Bueno, sí, eu creo que ademais xa simplemente, non, que haxa unha muller á fronte, pero ademais creo que temos que recordar que os 4 perfis, tamén os das miñas compañeiras, somos mulleres que temos demostrado unha excelente traxectoria na universidade, un compromiso tamén coa nosa universidade, non? Sí, eso sí que crea xa un momento único, pero repito, non pode ser, ningunha de nós pode ser a última, non? Eu comentaba fai uns días tamén a través das redes que as mulleres na Universidade de Santiago temos ocupado absolutamente todos os postos, todos, menos o da reitoría, non? Que pasa? Por que non chegamos aí? Xa houbo outras candidatas, recordo no ano 2010, se presentaran, e creo que tamén hai que reivindicalo, Pilar Bermejo, Laura Sánchez Piñón e Mercedes Brea, foron as 3 primeiras mulleres que nesta universidade deron o paso para asumir a reitoría. Non chegou ningunha delas, pero, bueno, eu creo que tamén nos temos que ver un pouco reflectidas nelas, de que tamén nos atrevemos a dar o paso. Desta volta fomos 4 e creo que disuadimos outras opcións. Pois Rosa Crujeiras, catedrática de Estatística e Investigación Operativa, candidata á reitoría da Universidade de Santiago. Rosa Crujeiras, deseámoslle moitísimos éxitos, moita sorte, moitísimas gracias por estar hoxe connosco aquí en Onda Cero presentándonos a súa candidatura a reitora. Nada, moitísimas grazas a vos.